Saúdo, señoras e señores, pois seguimos en entre nós. En esta ocasión pois falamos eh, con eh, o portavoz de Espazo Común, con Adolfo, como está? Muitísimas eh, gracias por acompañarnos. Hoxe temos eh, que facer necesariamente pois unha valoración do pleno que aconteceu estes días e que tuvo moitos puntos, eh, sobre todo unha bastante eh, podemos decir, desagradable, non, Adolfo? Sí, sí, efectivamente. Foi un pleno que transcurría, como estamos acostumados últimamente a que se os plenos no Concello de Carballiño, un pouco caos, un pouco desorde, un pouco feira, califiquei-no así, de feito incluso antes de que acontecera o incidente este desagradable que comentas, eh porque ali cada un fala cando lle parece, o grupo de goberno ten como práctica habitual eh murmurar cando estamos os da oposición exponendo os nosos argumentos, eh facer comentarios, rir, facer xestos, é algo que non debería ser tal cal, pero bueno, xa estamos acostumados, non? Pero Eu... por, que? por que está pasando isto? Evidente... Porque isto estamos falando de pouco tempo atrás, non? Non estamos falando de xa na anterior legislatura, senón que nesta? Non, no anterior mandato, ¿no? dende logo, creo que os plenos eran máis ordenados, uh -huh. habría días mellores e días peores, pero creo que non había esta sensación de caos que hai agora. Evidentemente, se pase por co alcalde o que o, que o permite, non? Hai unha eh, a lei, claramente, co alcalde o que preside o pleno, o que dá a palabra, o que quita a palabra, o que uh -huh. pode dar turnos, o alcalde é o xefe do pleno, igual que o xefe do concello, polo tanto, máximo responsable do que ali acontece. el eh, está na dinámica de permitir isto supoño que será aquelo de Río Revolto gañancia de pescadores, non? De canto máis caos, pois pues menos ou mellor se fala de outras cousas, porque o pleno Dante quedouse nese feito grave da falta de respecto dun concelleiro do grupo de goberno a, a voceira do Bloque Nacionalista Galego, que insisto, algo totalmente fora de lugar é gravísimo, non? Eh, agora mesmo estamos falando 24 horas despois deste feito e que non teña eh xa saído alguén do goberno a pedir disculpas ou a ofrecer un, un desagravio por este comportamento absolutamente groseiro e eh, e eh, como digo, fora de contexto, sobre todo nun pleno, non? Eu creo que faltarlle unha persoa o respecto con ese tono, esa actitude, nunca, nunca está ben, eh, pero menos no contexto dun pleno que debe ser serio para dar a imaxe que ten que dar un concello como do Carballiño, non? É difícil que os nosos veciños se sintan representados se aquel olles parece unha titiritada, e eu entendo que elles poida parecer así. Eh, como digo, 24 horas despois non hai resposta ninguna por parte do grupo de goberno, o alcalde non dixo para variar cando hai un problema esta boca miña, Eh, eh, creemos que bueno que hai que hay que tomar decisións a este respecto porque isto non pode acontecer entonces nos vindo de aquí deixar claro que imos apoiar a concelleira do bloque a voceira do bloque a Sofía García naquelo que decida facer eh, e eh, por suposto que desde aquí exiximos disculpas inmediatas por parte do grupo de goberno que ademais eh, un eh, bárbaro por facer o que fixo e comentar no tono que comentou e tratar con, ese, con esa descortesía xente, con esa falla de respeto para xente que nos está a ver pero que ao millor non tuvo oportunidade de ver o pleno que foi o que aconteceu? Bueno, tes, toda a razón, efectivamente. Que é unha, un tema xa tan tal que xa damos por feito claro. que todo o mundo coñece, pero é verdade. Eh, bueno, o que, o que pasou é, basicamente, que no, no transcurso dun de debate, no que estábamos a falar do gasto que o Concello eh, leva cometido no ano 2019 relacionado co fútbol, que nos parece excesivo, eh, para o, sobre todo para o trato que reciben de volta os rapaces da Escola Municipal, que son os que tiñan que ser, de alguna maneira, os que recibiran o beneficio desa inversión que fai o, que fan as arcas do Concello, que lembremos que son as de todos, e, eh, bueno, pues Manolo Sotelo na súa condición de directivo do Arenteiro e de consellero do grupo de goberno nesa dualidade que a veces lle complica tomar decisións e lle complica eh, pues manter a compostura en, en, algún dos dous ambientes, pois, eh, bueno, interrumpiu a consellera do bloque, murmurando, falando en alto, algo que xa fixo durante o pleno, pero nese caso foi a máis, non? A consellera do bloque pediulle que deixara de rosmar, literalmente, que deixara falar e expoñerse sin interrumpir, que parece algo moi normal e a saída de tono del pois foi en plan un pouquiño mire señora, señorita, yo non estoy rosmando e acaba xa mm. Non, non procede que ningún concelleiro e máis é o tono, a actitude de feito eu creo que el mesmo é consciente de que se equivoca porque xa inmediatamente do pleno o enfadado ou tal en, en penso que el mesmo se dá conta no momento do erro o que o dignificaría é que xa hoxe tibera salido a pedir disculpas de ser aceptadas estas por, por Sofía, pois pues para nos tamén, evitando que isto pase no futuro e se volva a faltar o respeto a ninguén, para nos sería suficiente. Agora, xa digo, que despois deste tempo non se sepa nada, pareceme moi grave, e pareceme bueno, unha mostra máis do caos no que vive o Concello. Eh, algo moi importante tamén era ao que facía referenza eh, outros grupos eh, daiki do, do Carballiño era que o alcalde non tomou partido ningún, non? En en este incidente desagradable, non? Que é o que pois outros grupos políticos eh, nos comentaban que lles parecía mal de algún xeito. Bueno, eu creo que xa o manifestei no pleno, é dicir, tan pronto se dá este feito, Sofía remata o seu turno, eh, toca me intervir a mí, o primeiro que digo é que me parece totalmente fora de lugar o que acaba de acontecer, que podemos discutir, que podemos discrepar, que podemos enzarzarnos en, en batallas dialécticas sempre dentro do contexto dos temas que se traten ou de cuestións que teñan que ver co Concello. Non? Eh, o do alcalde non sorprende a ninguén, é dicir, o alcalde é un especialista en poñerse de perfil, en facer cando hai problemas que non vayan con él, Eu outro día facía unha broma cun amigo, porque, bueno, ás veces hai que intentar quitarlle tamén ferro as cousas, e, eh, e eh, a mí lembrábame algún entrenador destes, pois pues, tipo Mourinho ou así, falando un pouco de fútbol, que cando gañan, gañan eles, pero cando perden, perden os xogadores, non? Entón, eu creo xa. que aí pasa un pouco eso, non? Paco, cando hai que apuntarse un tanto, é o primeiro, sai moi rápido, enseguida sabe colgarse a medalla, pero cando hai problemas, escurre o bulto eh, de xeito bastante, bastante profesional. Bueno, pues temos que seguir falando tamén do pleno, eh eh pois, de mocios e de acordos eh que se trataron no día de onte. Bueno, pois pues, o pleno tivo un pouco de todo. Comezamos cun recoñecemento de facturas extrajudiciais, eh, que son as facturas que non puderon pagarse polo cauce habitual do okay. Concello, polo tanto, teñen que ir a pleno. Na, nestas datas polas que andamos, é o normal que cheguen algunhas que non foron presentadas eh, no ano natural 2019, polo tanto, é normal que se paguen no 2020, porque os traballos, efectivamente, están feitos, os servizos prestados por parte dos proveedores. Pero, claro, atopámonos con cousas sorprendentes como que o Concello do Carballiño, que despois di que favorece o comercio local e que, que pelexa polo comercio local eh, vai mercar unha rede m, m, para recoller balóns destas que hai detrás das porterías a la lin e paga por ela 800 euros habendo catro tendas de deportes no Carbeño que calquera delas a pode ter e por ese prezo eh, estou seguro de que aínda máis Eh, atopámonos con que preguntamos varias veces como pode ser que estamos falando do gasto no fútbol eh, haxa unha factura dunha persoa que seguro que foi e fixo traballo porque alguén lle cargou de 2.700 euros por un arranxo na barra do bar de Espiñedo que ahora resulta que non hai fondos para lle pagar a esta persoa que fixo o traballo e o, o propio goberno xa retira a factura xa non propón a aprobación desa factura o sea, a sensación de descontrol de despropósito, hubo moito debate cunha factura dunha actividade que viñeron aquí dúas persoas disfrazadas de Mickey e Mini durante dous días cunhos lobos e costou 1.300 euros Nos o que preguntábamos era se se piden orzamentos, se se comparan prezos, se se fala con xente do Carballiño que pode prestar ese mesmo servizo. Entonces, bueno, unha serie de dúbidas que quedaron no aire porque non se resolveron a meirande parte delas. Despois foi a moción do bloque do 8M, tamén é casualidade que o día que se aproba a moción, e incluso dentro do grupo de goberno o discurso é que temos que ir todos a unha, e ser moi respetuosos eh, co, coas causas deste tipo, co día da muller, e participar nos actos, pase o que pasou despois, non? Non, non deixan bo lugar ao goberno neste, neste e, caso. E ademais con consecuencias, porque en declaracións o Partido Popular, afirma que, mentras non se pida unha disculpa, non vai a participar en ningún dos actos do Oito Ame. E mm, Espazo Común, eh, creo que tamén. Non? Igual, no? igual, exactamente igual. Non xa falamos co resto do grupos da oposición. Como digo, nos puxémonos a disposición da, da vocera do bloque e, efectivamente, en canto non haxa unha retractación por parte do Concello, e xa mose que de verdade hai implicación eh, coa causa feminista e hai implicación coa igualdade, pois pues nos, vamos a participar de actos que non deixan de ser meros para organizados a prisa e correndo, copiando o modelo de outros anos, eh, co agravante este ano de que o día da muller é o 8 de marzo e o Concello pasa os actos para o 9 de marzo por ser luns, é eh, algo que non se entende. O, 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 o día é o 8 de marzo por algo, non é porque sí. Entón, o que non pode ser por comodidade, porque como así enchemos o salón de plenos levando a dúas clases dun colexio e eh, o domingo non o podemos facer, facémoslo luns e eh, punto, para seguir o guión preestablecido de todos os anos. Creo que se fai con con pouca gana, creo que se fai sin intentar de verdade que sexe algo participativo e que chegue a meirande parte da sociedade, que é o que hai que intentar. E polo tanto, sumado pues, o outro, non vamos a estar de momento nese neses actos non sendo que o goberno cambie de estrategia Ben, pois seguimos eh, falando e seguimos eh, con impresións e sobre todo pois eh, con opinións, porque outros grupos eh, políticos eh, fan eh, alusiona as posibles mentiras non do, do, do equipo de goberno. Non sei que opina Espazo Común. Pois pues que neste caso de posibles xa non cabe. É dicir, son demasiadas mentiras demostradas. Eu a veces teño que evitar falar nos termos que desecharía para ser franco e claro, porque aínda hai un grupo de xente que sigue empregando o noso pasado no Partido Socialista, son os resentidos, están sempre enfadados. O problema é que a estas alturas eu creo que xa queda moi pouca xente no povo que non vira que non tivera a mostra de que se minte sistemáticamente o alcalde faino de xeito constante, eh, co agravante de que se faixa incluso nun pleno, que se minte nas actas, non se respeta absolutamente nada. Probas, temos moitísimas. O pleno do Obradoiro foi un exemplo clarísimo. Non? O día de... en decembro nos preguntamos se se perdera o Obradoiro e negouse. Negouse, pretendendo facer ver que ainda se ia facer a selección. Despois, nun seguinte pleno, dixose que, que sí e que non, e que sí e que non. Cando foi o pleno extraordinario, eh, mantiñase ainda a versión de que era culpa de Boborás, cando nos, unha vez vistos os papéis, demostramos que non era certo e tivemos claro que non era certo. E ainda se pretendía manipular a realidade sacándose un informe feito a propósito por traballadores do Concello, por encargo do alcalde, por precisamente que ao final, bueno, en na súa lectura porque creo que un atisbo de dignidade en ese sentido sí que ainda lle quedou porque non podía seguir adiante con aquela pantomima. E creo que todo o mundo comprobou que a, a práctica habitual é a mentira. Onde tivemos outro exemplo? despropósito, mentira, xa non sei como chamalo. O Partido Popular propón que se arranxe o céspede do Estadio de Espiñedo. Uh -huh. Temos unha comisión o pasado vendres, eh, aprobase eso, é verdade que dentro do grupo de goberno se fala da posibilidad de artificial, pero ali manifestamos que non nos vemos, que tal, e na votación sae adiante a proposta do Partido Popular. Incriblemente, dúas horas despois, o goberno sacase un comunicado da manga dicindo que vai poñer artificial en Espiñedo, todo o contrario do que di a moción do Partido Popular. Pero aquí non acaba o desastre e o despropósito. e que chegamos ante o pleno e o alcalde nega, como se prácticamente non supera nada dese comunicado, que, insisto, sae do propio Concello, está colgado nas páxina, na página web do Concello. Mentiuse que as cifras da Alameda, discutía o alcalde se tiña costado 104.000 ou 170.000 euros, demostramos que eran 170.000, a pesar de que el que sabe a verdade, porque Paco tena defectos, pero Paco tonto non é en absoluto. Paco é unha persoa con a capacidade intelectual eh, importante e é unha persoa intelixente. Entón, o de facer O proceso despistado a mí non me cola con Paco Evidentemente podes despistar en cousas Pero eu sei que se lle escapa e que non eh, Mentiuse na, nas rúas baixantes Mentiuse eh, aos veciños de arcos Mentiuse, mentiuse en centros de cousas e eh, Levamos apenas seis meses Ou sete ou oito meses de mandato a dinámica, como digo, é mala, pero quen sale perxudicado de todo isto son os veciños e veciñas do Carballiño, que están vendo como eh, eh, un goberno desnortado, que non é capaz de acertar con medidas de dinamización do povo nos baseamos en, en festas, que están moi ben, sempre dicimos, non sobran as festas non, non estamos contra as festas pero como non se fagan outra cousa eu digo, Tenerife non vive só do carnaval, ou Cádiz non vive só do carnaval ou, ou calquer cidade non se vive da semana grande, ou Tarragota non vive só das festas do Pilar, dito temos que ter boas festas, é unha marca nosa, pero como non fagamos outra cousa, o comercio morre. Maica, estamos vendo algo que non se viu nunca. Na zona cero do Carballiño, na, mila, na milla de ouro do Carballiño, hai 4 ou cinco locales valeiros en plena rúa principal a día de hoxe, que é algo que nunca se viu. É culpa do goberno? Probablemente non, non únicamente, pero como non se tome medidas de outro tipo para apoiar o comercio, para apoiar outros sectores, ao final no Carballiño van quedar oito bares. Un dos temas ao que vostede fai referencia é o tema de Arcos, dos veciños de Arcos, donde eh, pois a nosa canle de televisión tuvo oportunidade de, de, de escoitar, como os veciños decían, que lle chegaban en recibos. Eh, así, eh? Así o manifestaron, vamos, os veciños. Como está ese tema? bueno, como sempre, sumido nunha penumbra, non? ata que consigamos coa documentación e cos papéis arroxar luz. Eh, en principio, hai un acordo plenario a proposta de Espazo Común para paralizar ese tema ata resolver a problemática do Comunal de Arcos, defender os dereitos dos veciños co Comunal e regularizar despois a situación do lixo. Eh, o alcalde insiste nos medios de comunicación que está paralizado, Onde no pleno non quiso respostar a pregunta, díxonos que había un informe da tesourería, que é certo que o preguntamos, e preguntámoslo xa para que non haxa complicacións nin segundas interpretacións, preguntamos, está paralizado o expediente do lixo, da estase do lixo de Arcos, sí ou non? O único que queremos é que se nos diga sí ou non, se está paralizado, que entendemos que non, non é normal que se escapen recibos como digo o alcalde, os recibos non lle salen patas, se comenzan eles a camiñar cara a casa dos veciños de Arcos. Un expediente é unha carpeta que se queda ali e ninguén lle dá para adiante, ninguén a toca, non sae nada, ningún tipo de recibo entonces a, a versión que se nos dá, é moi increíble e os veciños de Arcos, vos pudiste comprobar que uh -huh. na reunión en Cheuse o local social de Arcos porque hai preocupación e tamén podestes escoitar que hai indignación que a falla de verdade por parte do grupo de goberno e nomeadamente do alcalde que non conta unha verdade e que ten ese problema, que a veces minte sin necesidade porque neste caso é ser franco cos veciños de Arcos e se non se pode, pois non se pode pero se se lles di que está paralizado, ten que paralizarse o que non se pode decir unha cousa é facer a contraria Outro dos temas eh, tamén era o, o de Santa Uxía de Lobás, ¿no? eh, que é esa moción do Partido Popular, do uh -huh. eh, que o seu portavoz afirma que non está presentado cando o alcalde dice que sí. Sí, sí, o alcalde ante no pleno confirmou que estaba presentado, incluso fixo mención a chamada telefónica do conselleiro, a non sorprendeunos, pero tampouco podemos decir que non. Entendo que o vocero do Partido Popular ten liña directa que a Xunta de Galicia, uh -huh. es, cando di eso entendo porque é que o ten confirmado que non. Sería unha nova mentira do alcalde, insisto, sin necesidade, porque non te pudo se dicir que non hubo tempo de preparalo ou que sexa, contar a verdade evitaría moitos problemas insisto, de confirmarse o que se está dicindo. Non creo que neste, neste caso concreto teña necesidade de mentir o voceiro do Partido Popular, non sei por que iba a ter necesidade de inventarse algo así. É certo que estamos nun contexto de eleccións autonómicas, donde todo, todo é máis complexo, pero, insisto, atendendo aos antecedentes, a práctica habitual do alcalde, eu creo que xa é a cinco ou seis mentiras por minuto, co cal é moi difícil xa creerlle nada. Eh, que pode que consecuencias trae todo isto para a vecindade? Porque me imagino que en todas estas cousas, eh, eh, este tipo de plenos donde pasan estas cousas de algún xeito que antes non pasaban, ou que polo menos non se notaba tanto, non de algún xeito, uh -huh. que... Que está pasando? Que, que, que... Que traen consigo? Pois que o que traen, eu entendo, o lado. entendo que o que traen é desconfianza da veciñancia hacia a clase política en xeral, é dicir, eu vexo que se a xente vexo acabará meténdonos a todos no mesmo saco, cando non somos todos iguais, eu teño moito respeto polos plenos, eh, creo que é un lugar onde hai que estuve no goberno, estuve na no oposición, cada vez se toca un papel diferente, nunhos casos tens que defender a xestión, noutros casos tens que fiscalizala e tentar mellorala con propostas, pero hai que ser moi respetuoso sempre co que se fai, a crítica ten que estar, e a oposición fiscalizadora ten que estar, pero sempre dentro dunhos cauces. Que pasa cando a xente ve iso? Que xa ve os plenos como se for un circo. eu onte defendemos a nosa moción para que se tente dinamizar a feira, que nos intentamos sempre levar propostas constructivas, propostas que axuden a mellorar a vida dos cidadáns do Carballiño, en esa propia moción dicen que os plenos estaban convertindose nunha feira, non hai orden e hai concerto, e imagino que a xente que os vexa xa os verá por ver se si hai espectáculo non para ver se chegamos a acordos que melloren a vida dos carballiñenses e das carballiñesas que é o que deberá ser, non? E eu creo que esta dinámica ten que revertir so a súa revertir unha persoa, que o alcalde, por suposto é dicir, eu creo que ten que poñerse firme primeiro cos seus, porque calquera que vexe o pleno dáse conta de que o problema é a actitude do grupo de goberno, sempre como entre chulesca ríndose eh, non sei, de, de, de falta de respeto, realmente de falta de respeto permanente. Eh, eu, desde logo, como veciño, non me gustaría ver eso, eu gustaría meter unhos representantes políticos serios que non me mentiran, que pudera confiar na súa palabra e que eu sou que están traballando por para min como veciño, que o interese máximo que teñen é mellorar o carballiño e non mellorar as súas posicións políticas, as súas vidas e as súas circunstancias persoais. Antes se eh, falaba das eleccións, das vindeiras eleccións, e eh, Espazo Común en estos días eh, fixo a presentación do seu candidato por Ourense, Francisco José Fraga, eh, Fibeira, eh, que foi alcalde, lembramos que foi alcalde en Piñor, de donde é nativo e donde vive, ademais, el. Eh, parabéns, non? Sí, estamos certamente ilusionados. O reto é moi difícil, é dicir, nos eh, competimos noutra liga, non somos o PP, o PSOE, nin o Bloque, somos un partido humilde, con pouquinha xente, pero con moita ilusión, moita honestidade, moitas gañas de pelexar por un objetivo, que é defender a nosa terra, defender a provincia de Urense, defender a comarca do Carvalhinho. Fran, eu non vou descubrir aquí a Fran, ademais é amigo, persoal, eh, todo o que poida decir, pois vai estar, lóxicamente, eh, vai ter unha pátina desa amistade que, que, que que, teño con él, non? Eh, pero teño de moito respeto, porque é unha persoa intelectualmente brillante, falaba antes do alcalde, pero é eh, que, é eh, que Francisco Fraga, eh, sempre o di Manolo a mí, non? Cando coincidimos, é un dos expedientes máis, eh, eh, Barge tamén o menciona, un dos expedientes máis brillantes da historia do Instituto do Carballiño, unha persoa que soupo cando comezaba a viscarse o problema da despoboación, cando comezaba no seu concello o problema do abandono do rural, soupo implementar medidas daquela nun concello moi pequeniño, con moi pocos recursos, eh, pois pues, eh, habilitou a lavandería, o xantar sobre rodas, eh, incluso medidas como compostaxe doméstica, é dicir, Francisco é unha persoa que sabe de que vai isto, e sabe estar a carón dos problemas da xente. E eu, o día da presentación, el facía o comentario de que era Balbino, non? ese sí. Balbino de, de Neira Vilas, de Memorias dun no labrego e eu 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 comentei eso de feito antes porque o vexo así, eu creo que el Fran é o que mellor pode falar de todos os candidatos do problema que ten esta provincia do abandono, do desleixo dos dos demais, de cada vez que hai cartos que van para Vigo, van para Coruña, van para para as grandes cidades, para os grandes núcleos de población, de poboación e atopámonos con pouco a pouco unha provincia que se vai desfacendo dende abaixo cara arriba, falábamos do problema do comercio do Carballiño. Eso ven, de que se van desfacendo as nosas aldeas porque moitas veces, onte falábamos de recuperar as feiras, as feiras eran importantes cando a vida do rural era importante e viña o carballiño todo ese rural e facía gasto, e facía inversión entón as tendas vivían, as tendas tiñan clientela, pouco a pouco iso está pasando e perde a poboación as aldeas e despois perderá o carballiño, e xa comeza a perder a urense cidade, É unha provincia que, que a 20, 30 anos vista, comentaba o Pachi Vázquez na presentación, eh, pode ser a máis embellecida de Europa, ou xa é a máis embellecida de España. Xa hai máis pensionistas que traballadores, que cotizantes. Todos os datos son preocupantes. E nós que queremos, a través da candidatura de Espazo Común, nós queremos que se escoita a voz de Urense. Nós queremos que no Parlamento Galego, eh, Fran, Eh, co seu coñecemento da terra, co seu coñecemento real do problema, poida defendernos a todos ali e poida falar por Ourense cousa que até agora prácticamente ninguén fixo non sendo cando hai eleccións que entonces a todo mundo se enche a boca falando de Ourense. O que fai fallar para eso? Pois 10.000 votos en toda a provincia é un objetivo moi difícil, si sí, é un objetivo moi difícil, sabémolo non temos recursos, non somos un partido que vai a disponer de grandes cantidades económicas para fazer a campaña, non temos acceso aos grandes medios de comunicación vemos que se sale nalgúns xornais eh, os candidatos, e eh, Fran, a pesar da súa longa trayectoria, omítese, non sabemos se eh, porque non había sitio na foto ou por algún tipo de veto, pero en calquera caso a nos non nos van render, nos imos seguir traballando, nos seguimos, imos seguir esforzándonos ata o final e o que teña que ser o que van decidir os cidadans desta provincia. Ben, pois non sei se nos queda algo no tinteiro que queira, que queira vostede comentarnos para rematar xa. Alguna, alguna cousa que que eu, comentar. Non, basicamente Maica, eu creo que pedir seriedade, pedir non ante no propio pleno, rigores, seriedade, eh, que tentemos entre todos, eh, Non desde espazo común, dende logo brindámonos a elo recuperar a imaxe do Concello do Carballiño, recuperar a imaxe dos plenos, recuperar a imaxe da propia corporación e tentar axudar o goberno para que para que o pobo vaya cara adiante, que é o que queremos todos. Para iso que compre compre que podamos fiarnos, que saibamos que non se nos está enganando, que non se nos está manipulando, non a nos, senón a toda a ciudadanía. Entón, desde aquí, como digo, deixar esa porta aberta para ofrecernos a colaborar sempre que haxa un cambio de dinámica e de actitude eh, que é imprescindible, porque senón isto leva un camiño horrible. Ben, pois esperemos que así sea, por o ben de, de todos, ao no? final, por o ben de todos. Moitísimas eh, gracias por acompañarnos un día máis. Eh, non teño que de decirlo, pero sabe que este é a súa casa. Moitísimas gracias a vos, e cando queirades. Gracias. Gracias a todos vostedes. Esta tamén é a súa casa, por eso non deixen de visitarla cada día.